a todos e a todas. Grazas por estar aquí, as que estades aquí presentes físicamente, tamén a xente que nos sigue por streaming a través da nosa canle de YouTube. Tamén as nosas socias, que hai moitas que, bueno, por razóns evidentes de saúde non poden estar aquí e por outros motivos. Nada, agradecemos a vosa asistencia, o voso interese e o apoio que nos prestades. Nada, en primeiro lugar queremos agradecer ao Concello de Ribeira por cedernos este espazo, tamén á dirección do Hospital do Barbanza porque colaborou para conseguir relatores. Despois tamén agradecer porque ao longo de todo o ano hai institucións, organismos que se interesan polo noso traballo e nos axudan na divulgación de endometriose. Centros de ensino, concellos, tamén universidades. E tamén os profesionais sanitarios que nos coidan, que intentan facer ben o seu traballo dentro do que poden, sobre todo na sanidade pública, que está bastante complicado. Evidentemente, os relatores que hoxe nos acompañan, Candela Martínez Castro, aquí presente neste momento conmigo, despois estará Ana Isabel Martínez Arranz, e despois, en último lugar, non menos importante, Jesús Manuel Barreiro García. Tamén destacar, como todos os anos, a colaboración que temos da Asociación Galega de Matronas, dos Colexios Oficiais de Fisioterapia de Galicia, a Sociedade Galega de Obstetricia e Xinecoloxía no seu momento pola elaboración dos nosos díticos que departimos, e os Colexios Oficiais de Farmacéuticos de Galicia que todos os anos nos apoian principalmente neste mes, sendo o mes da endometriose, repartindo díticos nas farmacias. Despois tamén agradecer aos medios de comunicación e xornalistas que cando os chamamos están aí para nós, que intentan facernos un oco, a pesar de que, para facer as entrevistas somos unha asociación formada por socias, todas mulleres que padecemos a enfermidade, non nos dedicamos profesionalmente a isto ninguna, a pesar da nosa doenza, que xa é bastante incapacitante, pois temos os problemas que ten todo o mundo, traballo, familia e demais, e ainda así sacamos tempo, a paciencia que suelen ter e todo o que intentan facer para poder difundir a nosa mensaxe, que se seipa da endometriosis e de todo o que todas as carencias que temos e que sufrimos. E por último, e non menos importante, nunca me cansarei de dicilo, o maior agradecemento para todas as socias. Polo que estaba dicindo antes, sacan e sacamos tempo da vida persoal, profesional, a pesar da doenza, que é moi incapacitante en moitos sentidos, e colaboran altruistamente. Ningunha levamos ningunha ganancia, a única a persoal e a saber que hai alguén aí que está para nós. Persoas que atenden o teléfono cando alguén chama pedindo axuda ou información, porque noutros ámbitos non a reciben, atendendo a prensa, facendo entrevistas, como acaba de decir, xestionando as redes sociais que hoxe en día son fundamentais, sobre todo para chegar ao público máis xoven, para poder atallar endometriose que as rapazas novas, cando empezan a notar algo, xa seipan o que é e o poidan atallar antes. Asistindo a feiras de saúde para informar da doenza, organizando xornadas como esta, que levan moito esforzo e moito sacrificio por todas as persoas que todos os anos as fixeron, e, por todas esas actividades e tarefas que hai que facer para levar a asociación adiante cas limitacións que temos todos os días. E, pois, pouco máis que dicir, imos comenzar xa formalmente a xornada. Vai haber 2 relatorios e un taller, relatorio, taller, relatorio. Despois de cada relatorio ou taller, no taller a mellor hai que facer de unha maneira un pouco diferente, abrirase unha quenda de preguntas, o que si a xente que está en streaming tamén as pode facer, habrá unha persona aquí encargada que recollerá e as transmitirá, e o que si te den conta que isto non é unha consulta individualizada.
Sei que todas queremos preguntar moitas cousas específicas que nos fan falta ou necesitamos, pero, bueno, intentade ser un pouco máis xerais, a ser posible, para poder responder, porque moitas das preguntas que vades facer son preguntas que teñen outras persoas. O sea, non é que sexa desde vos o único caso que pase. Vale? Nada, ahora mismo xa voulle dar paso aquí á nosa primeira relatora, que ten a enorme amabilidade de estar hoxe aquí con nós de maneira altruista. Agradecémolo enormemente. O seu nome é Candela Martínez Castro, nutricionista, e nos vai falar sobre estrategias nutricionais na endometriose. Moitas gracias por estar aquí. Encantada. Todo o micro para ti. Bueno, voume levantar. Escoitaseme, verdad? Sí. Vale. Bueno, eu son Candela, son nutricionista especializada en salud ginecológica. Actualmente desarrollo o meu doutorado en Ciencias da Salud investigando o papel da alimentación na endometriosis. En primeiro lugar, moitas gracias tamén á asociación, porque ao final o labor de facer xornadas como estas, además de ser esencial, é moi necesario. Entón, tamén moitas gracias. Bueno, dito isto, sempre intento na primeira parte das presentacións explicar un pouco que é endometriosis, ainda que entendo que a maioría das pacientes sempre buscan información maioritariamente en asociacións ou en internet. Creo que moitas veces tamén a información debería de vir dos profesionales sanitarios, que non sempre damos toda a que deberíamos, non? Entón, bueno, decir que ao final que a endometriosis é unha enfermedade ginecológica de afectación sistémica. Isto é importante deixalo claro, porque aínda que sempre se deriva a ginecología porque está no aparato reproductor ou en zonas próximas habitualmente, realmente a afectación non é exclusiva do aparato reproductor. Logo, decir que ao final que é unha enfermedade que é inflamatoria, que é crónica e que é dependente de estrógenos, e que ademais tamén vemos que afecta o sistema inmunitario. Decir que a maiores, que se estima que en torno a un 30 ou un 50% das pacientes, en función da fonte na que consultemos, padecen súa fertilidade. Dito isto, entonces, como nos pode axudar aquí a alimentación, non? Porque é unha pregunta que nos facemos moitas veces, porque ao final non o vinculamos directamente, como, por exemplo, unha persona que ten un problema estrictamente digestivo, non? Entonces, decir que ao final que a alimentación vai ter un papel no hiperestrogenismo, tamén no estrés oxidativo, en marcadores inflamatorios. O estrés oxidativo é un fenómeno que ocorre a nivel celular, que genera daños, e que nas pacientes con endometriosis se encontra aumentado. E logo tamén nos pode axudar de forma coadyuvante na afectación que hai co sistema inmune. Tamén se empezan a registrar máis alteracións metabólicas de triglicéridos, colesterol ou problemas coa glucosa en pacientes con endometriosis. E logo tamén tende a haber afectacións da microbiota. Entón, da maneira máis sencilla posible, intentarei falar un pouco de todo isto. Logo, quen teña calquera dúda podeme preguntar. Entón, bueno, en que me vou a centrar principalmente? Bueno, pois no metabolismo de excreción estrogénica, no metabolismo das prostaglandinas, que é o que condiciona a inflamación, e logo a microbiota intestinal. Entón, decir que cando falamos do metabolismo de excreción estrogénica, do primeiro que falamos vai a ser de fígado e sistema digestivo. Por que? Porque as hormonas vanse a metabolizar a nivel do fígado e logo van a salir a través da bilis e van a recorrer todo o sistema digestivo, onde se van a encontrar coa microbiota, e esta pode reactivar os estrógenos e facer que volvan a circulación sistémica. Entón, esta é unha das cousas que a veces tamén podemos regular desde a alimentación. Entón, decir que cando falamos do metabolismo de excreción estrogénica, vamos a falar de incluir alimentos coleréticos, evitar a sobrecarga exógena hepática e tamén ter en conta moduladores enzimáticos do metabolismo. Que quero decir con isto? Cando falamos de alimentos coleréticos, falamos de alimentos que cando eu os consumo estimulan o meu fígado para que traballe, para que produzca bilis, pero ao mesmo tempo a vesícula biliar para que se contraia e esa bilis sala do tracto digestivo. Entón, aí estamos axudando a mellorar esa excreción de estrógeno. Pero a maiores hai certas sustancias que chamamos moduladores enzimáticas do metabolismo de estrógeno que nos axudan concretamente a que a vía hepática que excreta as hormonas excrete mellor e a formas máis inactivas do propio estrógeno. Entón, aí vamos a incluir, do que máis solemos escoitar falar é do brócoli, non? Non sei se algunha vez alguén o escoitou, pero na rede é do que máis falamos, porque ao final sí que hai estudios concretos das crucíferas, que son as verduras desta familia, pois o brócoli, a coliflor, as coles en general, que
vamos a ver que teñen un impacto, pero logo outras como, por exemplo, os lignanos, as semillas de lino, tamén teñen aquí un impacto bastante positivo. E logo temos evitar a sobrecarga exógena hepática, e aquí falamos de como pois o meu fígado, sempre o explico con camisetas, se eu teño que limpar camisetas e estou acostumbrada a limpiar camisetas blancas que son do meu corpo e me chega unha camiseta negra, isto é moi raro que fai aquí, e vou no botar primeiro. Eu, mentras estou limpando esa camiseta negra, non estou limpiando esta camiseta blanca. Entón, cos estrógenos pasa o mismo. Se eu introduzco sustancias exógenas, por exemplo, o alcohol, o meu fígado empeza a excretar primeiro alcohol e logo as miñas sustancias propias tende a acumulalas, explicado así dunha maneira sencilla. Que pasa aquí? Que aquí nos últimos anos tamén se empeza a falar de certos suplementos, que, pois o extracto de alcachofa, o cardo mariano, o boldo, que realmente en certos grupos poblacionales cuestionamos si poden ser beneficiosos ou non, porque vamos a ver que en persoas que xa de base podan ter unha predisposición a algún problema hepático, van a sobrecargar máis en realidad a vía. Entón, aí gústame sempre señalar que a suplementación debería de ser personalizada. E logo, o que temos que traballar sobre todo é o sistema digestivo. Por qué? Porque esa bilis, como decía antes, vai salir do fígado, vai recorrer todo o sistema digestivo, entonces vamos a excretar en heces. Entonces, que nos interesa aquí? Personalizar o aporte tanto de fibra soluble como de fibra insoluble e normalizar a frecuencia do patrón fecal. Porque moitas veces, a forma do patrón fecal é a frecuencia. Por qué? Porque, seguro que se vos pregunto cantas aquí tedes síntomas digestivos, máis de unha levantaría a man, Aquí, en realidad, o que vemos é que moitas das recomendacións que vos levo ditas, algunhas pensaredes, sí, pero é que eu poño unha crucífera e hincho e encontrome fatal, por exemplo. Entón, aí é onde temos que traballar, no caso de ser posible, aumentar a fibra soluble, que é a que hincha. Por exemplo, eu collo uns garbanzos e deixos a remollo, e inflan, Ou collo un bote de legumbres, por exemplo, de fabas, e cando vacío vexo que hai como un gel. Iso porque a fibra soluble, que é a que hincha cando deixo remollo, atrapa compostos solubles, entre eles a bilis. Entón, unha das cousas que vamos a conseguir con isto é que as bacterias da microbiota ou estroboloma o teña un pouco máis difícil para intentar interactuar con ese estrógeno que se reabsorba. E logo está a fibra insoluble, que é o exemplo máis gráfico que temos é o café. Eu tomo un café e, moita xente logo ten ganas de ir ao baño. Isto porque a fibra insoluble estimula o sistema digestivo para que se mova. E o café é moi rico en fibra insoluble. Que outros alimentos son ricos en fibra insoluble? Os integrales. Entón, aí é onde ás veces vamos a recomendar tamén priorizar integrales. Ben, e logo encontrámonos con eses bichiños dos que xa falei, a microbiota intestinal, e aí vamos a ver que, esta actividade da beta-glucuronidasa é traballar o perfil disbiótico cando existe. E a que me refiero con isto? Realmente o estroboloma, que é ese grupo de bacterias do que falaba, o que vai a facer é que os estrógenos entran no fígado, o fígado añade un grupo que é o ácido glucurónido, e a microbiota produce beta-glucuronidasa, que é unha enzima que o que vai a facer é extraer este grupo e permitir que ese estrógeno se poda reabsorber. Isto é o que xa vemos que aumenta o risco de progresión de patologías dependentes de estrógenos, como é o caso da endometriosis. Entón, que é o que ocorre aquí a maiores? Que xa se identifica que a nivel da microbiota intestinal as pacientes con endometriosis tenden a ter perfiles disbióticos, é dicir, que a microbiota intestinal tende a estar alterada. Entón, dito isto, se falamos da microbiota intestinal, nos vamos a ler estudios, o que vamos a ver é que as pacientes con endometriosis teñen un diagnóstico compartido no 23% con síndrome de intestino irritable. E, de feito, moitas de vós saberedes igual que a min, que chegamos a digestivo con síntomas de síndrome de intestino irritable, é un diagnóstico por descarte, ao final un diagnóstico por exclusión, descartamos que non hai ninguna patología, non vemos nada, e cando hai síntomas funcionales, dicimos que hai síndrome de intestino irritable. Que pasa? Que o que tamén xa sabemos nos últimos anos é que a maioría do síndrome de intestino irritable, unha parte deles, se poden deber a malabsorcións ou alteracións da microbiota intestinal. Entón, que é o que vemos? Que hai certas patologías que mellor non se descartaron porque hasta ahora son bastante novas, relativamente novas, ou non se conocían, é que, en realidad, vamos a ver que nunha paciente con endometriosis que hai máis riesgo de disbiosis ou máis tendencia, vai a poder estar ese factor aí,
Entonces, que sabemos da microbiota na endometriosis? Bueno, pues sabemos que as mulleres con endometriosis tenden a ter un perfil disbiótico da microbiota, é dicir, desequilibrios da microbiota intestinal e tamén do tracto reproductivo. Tamén vamos a ver que este desequilibrio vai a contribuir de forma directa e indirecta á inflamación. Tamén vamos a ter en conta que hai algunhas bacterias do intestino que poden secretar un ácido graso de cadena corta que chamamos butirato ou ácido butírico, que o que vemos é que ten un impacto a nivel a nivel digestivo de forma local, pois na mucosa, na microbiota, pero tamén ten un impacto a nivel sistémico na inflamación e no sistema inmune. E de feito, este mismo estás estudiando que impacto podría ter no crecemento, adhesión e restricción das lesións, e logo tamén vemos que a microbiota, como víamos antes, tamén ten un impacto nesa reabsorción, reactivación dos estrógenos. Ben, entón, que é o que vamos a poder facer aquí desde a alimentación? Non sei se alguén lle sona o término FODMAP, vale? Os FODMAPs son sustancias fermentables e vemos que nestes casos restringilas temporalmente é algo que ás veces nos pode axudar. Que son os FODMAPs? Pois son sustancias que, como decía, van chegar ao sistema digestivo, certas sustancias van a coller aos FODMAPs, van a fermentalos, a microbiota van a chegar aos FODMAPs e van a fermentar, entón isto vai a producir distensión, vai a producir gas, e con iso tamén en función dos gases que se estén formando, cambios no patrón fecal, porque tamén seguro que en moitos casos vemos que si eu teño síntomas digestivos pero non salo do baño, e eu teño síntomas digestivos e non vou ao baño toda a semana. As dúas temos endometriosis, as dúas temos síntomas digestivos, pero son totalmente distintos. E isto tamén vai a variar en función das alteracións da microbiota que podamos observar. Que alimentos son tan ricos en FODMAPs? Pois alimentos ricos en FODMAPs poden ser a cebola e o allo, poden ser as alcachofas, poden ser as coles, que falábamos antes, tamén as legumbres, as frutas típicas de verán de pedra, pois o melocotón, o albaricoque, a mazán, que tamén é algo bastante característico, a mazán ou a pera. Como unha mazán ou a pera, notome máis hinchada. E logo, alimentos ricos en gluten, que aquí onde ás veces abrimos este melón de gluten si, gluten non, porque botamos a culpa ao gluten, pero fannos as pruebas de enfermedade celíaca, fannos os anticorpos, fannos unha biopsia, e enfermedade celíaca non hai. Entón, o mellor non é o gluten, son os fructanos. O fructanos é esa sustancia fermentable, ese FODMAP, que está nos alimentos con trigo. E logo, por exemplo, a lactosa no leite. Vale. Tamén pode ser frecuente empezar encontrándome mal pois co consumo de leite, dali a uns anos empezarme a encontrar peor co consumo de outros alimentos. Non é isto irnos generando certas restriccións que co tempo é como que xa non sei que comer. Que pasa? Que non en todos os casos, nin non en todas as persoas vamos a quitar todo isto. Porque que un FODMAP, é dicir, o FODMAP son grupos, Que pasa tamén? Que moitas veces é o de séntame mal algo, pero non sei o que, porque o FODMAP non é, si, o lácteo ou a lactosa, eso sí, pero non sempre un grupo concreto. Por exemplo, o sorbitol pode estar nunha coliflor e pode estar nun aguacate. O fructano pode estar nunha cebola ou pode estar nos derivados do trigo e do centeo. Entón, moitas veces, algo séntame mal, pero non sei o que é. Entón, aquí, decir que en situación de disbiosis intestinal, o que sí que é certo é que o abordaje ten que ser totalmente personalizado, é dicir, non é unha cousa que vos podo hoxe vir aquí e darvos pautas, porque realmente é unha dieta baixa en FODMAPs, ten que ir sempre acompañada de forma individualizada e personalizada para evitar carencias e para evitar un empobrecemento da microbiota intestinal, porque estas sustancias, en realidad, alimentan as bacterias do intestino, por iso se estamos quitando. Pero esta pauta restrictiva en FODMAPs a largo plazo, se non se fai de forma adecuada e con unha reintroducción, pode producir un empobrecemento da microbiota, é dicir, ao final a largo plazo non é algo que sea sostible. E logo, no caso de que a nosa microbiota sea funcional, e unha vez, cando temos un perfil disbiótico e recuperamos, realmente estas sustancias van a ser beneficiosas para min, xa non só polo que falábamos antes de excreción hepática e todo isto, sino tamén porque os prebióticos, que son sustancias que son os alimentos destes bichiños, van a ser protectores de outras alteracións da microbiota, porque van a facer que se baixe o pH da mucosa, a baixar, acidificar, evitamos que patógenas crezcan, por exemplo, van a favorecer que se creen ácidos grasos de cadena corta, antiinflamatorios, antisépticos. E logo tamén, cando as miñas bacterias beneficiosas están ben alimentadas,
ou a miña microbiota está en equilibrio, que estas se alimenten, o que vai a facer é competencia a que chegue unha patógena e pode generar cambios. Entón, aí vamos a recomendar esa inclusión. Entón, cando falamos de microbiota, que podemos facer desde a alimentación? Incluir alimentos que melloran a produción de butirato, por exemplo, a avea ou as legumbres, valorar a suplementación de probióticos, no caso de que o perfil sea disbiótico, identificar no caso de cada paciente cal é a sintomatología e que cepas de bacterias nos poden axudar, porque tamén moitas veces dicimos, dareche probióticos? Sí, cales? Pois dixeronme que collera unha, fui a farmacia, preguntei e collín o que me deron. É normal, pero, normal, frecuente. Pero en realidad, decir probiótico é como decir pastilla. Están os lactobacilos, están as bifidobacterias, pero dentro dos lactobacilos hai todo un mundo de lactobacilos. Non é o mismo lactobacilos ranosos que lactobacilos crispatos, se collemos as bifidobacterias igual, e logo, ainda dentro da familia ou género, hai subtipos con funcións distintas. Entón, isto é como un antibiótico. Non é o mismo unha amoxicilina que unha acitromicina. Non é o mismo monoral para unha infección de orina que unha amoxicilina, por exemplo, se estou mal da garganta, non? Entón, ao final, cos probióticos pasa o mismo. E, de feito, hai probióticos que ás veces non los dan e nós nos encontramos hasta peor. Entón, aí tamén falamos de que cando hai un perfil alterado, a pauta do probiótico tamén ten que ser personalizado. Logo, incluir fibras prebióticas que axuden a que esas bacterias sigan aí, porque eu teño que poñelas, e teñolles que dar de comer para que se queden. E logo, traballar a mucosa, que é onde van a vivir esas bacterias, e tamén mellorar eso de novo a produción de butirato. Ben, entón, se falamos da inflamación, porque da dieta antiinflamatoria, lémoslo todos algunha vez, pero que é unha dieta antiinflamatoria? Porque o mellor o que inflama unha persona non inflama a outra. Entón, unha dieta antiinflamatoria é algo que ten que ser 100% personalizado. Quero dicir, é o que falábamos antes, pois unha dieta antiinflamatoria para unha persona que ten un sistema digestivo e pode comer crucíferas 2-3 veces a semana, está genial. Pero a unha persona que lle están sentando mal, vai estar generando máis inflamación que a que lle quita. Entón, realmente, cando falamos de inflamación, temos que entender que é algo que ten que estar personalizado, aínda que a rasgos generales poidamos dar pautas, non? Todos ao final identificamos que alimentos son máis nutritivos que outros. Non? Entón, decir que falamos sempre de patrón dietético, non de alimentos illados, isto é algo que me gusta deixalo claro, porque tamén algo do que escoitamos falar moito é de superalimentos, non? En plan, pois el superalimento é o aguacate, fai uns anos. O aguacate é un alimento supernutritivo con moi bo perfil nutricional, pero vai a depender a miña inflamación de todo o contexto, non só de que eu introduzca aguacate, é dicir, é tamén a inversa, que o mellor eu teño un antollo ou apetéceme comer un alimento pouco nutritivo, e iso dentro do meu marco de alimentación diario, o mellor non ten un impacto tan marcado. E ao final, se queremos generar un hábito e que sea a largo plazo, vamos a necesitar que o meu patrón de alimentación sea flexible. Mais se falamos dunha alimentación, dunha patología crónica, que xa ten unha afectación en outras esferas da nosa vida, como para, en vez de sacarlle peso a mochila, estarlle poñendo máis. Vale? Entón, que é o que sabemos a día de hoxe de patróns dietéticos e de endometriosis? Pois realmente o que sabemos a día de hoxe é que a dieta mediterránea é un dos patróns que, en ausencia de sintomatología digestiva, se asocia a menos síntomas a largo plazo, como menos síntomas de dolor e unha mellor calidad de vida. Entón, a que nos referimos con patrón dietético? Sabemos que dietas ricas en froitas, en verduras e en hortalizas, dietas ricas en fibra, se asocian a menos marcadores inflamatorios. Vale? Logo tamén sabemos que patróns dietéticos ricos en ácidos grasos esenciales como o omega 3, do que seguro algunha vez escoitamos falar, o omega 3 é un ácido graso esencial que se encontra maioritariamente en peixes azules, tamén se asocia a menos marcadores inflamatorios, menos sintomatología e menos riesgo de progresión da enfermedade. Aquí decir que cando falamos de fuentes de omega 3 falamos fundamentalmente de peixes azules e mariscos porque teñen fuentes activas, é dicir, cando falamos de omega 3 é un ácido graso esencial que realmente é un grupo. Hai 3 subtipos, hai ALA, EPA e DHA. A EPA é o que axuda a regular a inflamación, está maioritariamente en fuentes de origen animal, marino, pescados e mariscos, pero logo temos a forma ALA, que é a de origen vegetal, como por exemplo as semillas de lino, non? Que sabemos que o noso corpo ten a capacidade de convertir unha porción. Entón, ás veces o que vamos a tamén recomendar é combinar fuentes, porque ao final o ALA o meu corpo tamén o vai a convertir a EPA ou DHA en función das súas necesidades, non?
E aí entrarían tamén as semillas de lino, xa as dixen, e tamén as noces, que seguro que moitas veces escoitamos, isto sí que é moi frecuente xa para calquera patología, de un puñado de noces ao día é moi beneficioso. Pois realmente é porque é o fruto seco máis rico en omega 3, vale? Entre moitos outros compostos nutricionales. Logo, que outras cousas sabemos? Bueno, pois que dietas moi ricas en grasas trans se asocian a maior riesgo de progresión en marcadores inflamatorios e sintomatología, e cando falamos de dieta de grasas trans é un término que a casi todas as persoas lles sona, pero nos costa moito identificalas. Ao final son grasas que se producen mayoritariamente na industria alimentaria por transformación de aceites vegetales, non? Pois coller un exemplo claro pode ser a margarina. Eu collo un aceite de girasol no supermercado e está líquido ou sólido. Está líquido. Pero compro a margarina e o primeiro ingrediente ás veces é aceite de girasol e está sólida. Porque ao final, cando se produce a hidrogenación, que é un proceso industrial, o que se vai a facer é modificar a estrutura física desa molécula para que de líquido pase a sólido, pero esas grasas trans teñen repercusións a nivel da nosa saúde. Vale. E logo, logo estaría o tema das carnes vermellas, decir que se asocian un maior riesgo de progresión a niveles de estrógeno circulantes, pero aquí tamén me gusta facer un asterisco, porque moitas veces leemos isto de a carne roja ten estrógenos. Non sei se alguén o lío algunha vez. É unha verdade a medias, porque o que sabemos é que a carne roja é rica nun ácido que é o ácido palmítico, que pode aumentar os niveles de, a produción por parte do noso corpo de estrógeno, pero hai estudios que din que a carne roja ten restos de estrógeno, pero son estudios feitos en Estados Unidos. A legislación alimentaria regulada pola Unión Europea, pola EFSA, e a legislación alimentaria en Estados Unidos son super distintas. Entón, realmente, non é extrapolable a Europa. Vale. E logo, decir que outras das cousas que podemos ter en conta de cara a patróns dietéticos, o que sabemos deles é que dietas moi ricas en vitaminas, minerales e antioxidantes, polo que falábamos antes do estrés oxidativo. Realmente o estrés oxidativo, explicado dunha maneira liviana, é como que os nosos tecidos se oxidan. Isto tamén favorece, ou se está vendo que favorece, a adhesión do tejido endometrial. Entón, o exceso de estrés oxidativo no peritoneo, que é a cavidade intraabdominal onde están os órganos pélvicos, non? Entón, realmente é como que as moléculas que generan oxidación, que lles chamamos radicales libres, faltalles unha peza, un electrón na última capa. E os antioxidantes sobranlle. Entón, o que van facer os antioxidantes é neutralizar. As vitaminas máis antioxidantes son as vitaminas A, C e E. Se fico que alguén lle sona aquí o do zumo ACE de fai anos, porque ven de aquí, porque son alimentos ricos en vitaminas A, C e E, os seus ingredientes. E logo, decir que a vitamina A é a que desde pequenos nos decían o de come zanahoria para a vista. Dá unha coloración naranjada moi intensa. E a fuente mayoritaria é a zanahoria. Isto dixe porque tamén se chama retinol, ten unha función na retina, pero tamén ten unha función no estrés oxidativo. Logo, a vitamina C é decir que é unha vitamina con bastante capacidade antioxidante, que está mayoritariamente en frutas e verduras, pero tende a beneficiarnos máis o consumo de fruta neste sentido, porque é termolábil. Entón, que pasa? Que se eu consumo as verduras, sobre todo aquí en Galicia en inverno, tendemos a consumir máis ben ou apetecernos máis a verdura cociñada. É unha parte desa vitamina C, vámola a perder. Entón, a nosa fonte principal de vitamina C vai a ser a fruta. E logo está a vitamina E, que é a vitamina liposoluble, que está presente en grasas, mayoritariamente frutos secos, pipas de girasol, almendras, avellanas, tamén en menor cantidad tamén no aceite de oliva. Vale, tamén está no aceite de girasol, pero o aceite de girasol é termolábil e a altas temperaturas non o vamos a recomendar, non? Por isto que fai uns anos tamén recomendaba o aceite de girasol e agora non, e ás veces dicimos non se poñen de acordo, pero porque pouco a pouco a ciencia evoluciona e imos sabendo novas cousas, non? E logo, decir que o consumo de dietas ricas en vitaminas e antioxidantes se van a asociar a menor sintomatoloxía e tamén a menos marcadores inflamatorios. Tamén aquí decir que a vitamina C, que tamén coa fruta, eu polo menos na consulta encontrome moito o mito de pero non era que a fruta de postre era mala. Non sei moi ben de onde ven, pero realmente é todo o contrario. A fruta rica en vitamina C de postre, a máis rica son as cítricas, o kiwi, as fresas, os arandos, van nos axudar a mellorar a absorción de ferro.
Entonces, unha das cousas que vemos frecuentemente é a tendencia ás anemias. Se eu poño un café no postre ou un té no postre, estou inhibindo a absorción de ferro, ou un lácteo, ou yogur, pero se quito ese lácteo ou quito ese café e poño unha fruta, estou aumentando a absorción de ferro. Non? Tamén aumenta a absorción de zinc, a vitamina C. E o zinc ten un papel moi importante no sistema inmune e tamén na unión, na formación dos receptores da progesterona. As pacientes con endometriosis, máis de unha das que estades aquí, probablemente vos deran un progestágeno, un Dienogest, é o máis típico, non? Ao final o que vemos é que o que se tende a dar é unha progesterona para contrarrestar ese exceso de estrógenos, así simplemente dito, non? Entonces, aí o que vemos é que aumentamos tamén a absorción do zinc, que tamén ten uns beneficios. E logo, eso, decir que os lácteos, que é outro dos grandes mitos, sempre lemos isto de, pois na endometriosis quitamos os lácteos. E realmente cando vamos aos estudios, en redes sociales lemos todo iso, pero cando abrimos PubMed e nos metemos a ler estudios, os estudios dinos todo o contrario. Pacientes con 3-4 racións de lácteos ao día teñen un menor riesgo de progresión que aquelas que os excluen. Que pasa? Que se eu teño un perfil disbiótico me hincha, ou me fai ir correndo ao baño, eu vou me sentir mellor se os quito. Pero non sempre vai a ser algo recomendable. E logo decir que aí sí que é certo que cando falamos dos lácteos sí que podemos recomendar máis o lácteo fermentado que o leite. Aínda que o leite non é que o leite non sexa recomendable, senón que o lácteo fermentado ten máis beneficios que o leite en sí. Vale? Ben, entonces, que é o que pasa co gluten? Que xa adelantei un pouco antes. Decir que fai uns anos saliu un estudio no que se vía que un alto porcentaje de pacientes con endometriosis retiraba o gluten, os alimentos con gluten, máis que o gluten en sí, e ao quitar os alimentos con gluten melloraba a súa sintomatología. Que pasa? Que este é un estudio no que, se non recordo mal, participaban en torno a 200 pacientes. 88 pacientes, o 30%, abandonaron o estudio por o malestar que a dieta libre de gluten lles estaba producindo. E os resultados, ese 70 e pico %, se non recordo mal, de beneficio fanse sobre as que se quedaron. Entón, hai unha parte que está sendo excluída. Pero, a maiores, é certo que se ve que as pacientes con endometriosis teñen máis prevalencia de enfermedade celíaca. Que pasa? Que non se fixo un cribado previo para ver se as pacientes tiñan ou non enfermedade celíaca. Se eu teño enfermedade celíaca e consumo gluten, o sistema inmune vai se hiperactivar. Entón, aí xa tamén estou aumentando a inflamación. Entón, podo facer un cribado, as pacientes que teñen enfermedade celíaca, claro que lle vamos a quitar o gluten, pero xa en si pola celiaquía, non pola endometriosis, non? Porque ao final, un dos problemas que temos é que desde pequenos enseñan o aparato digestivo aquí, o sistema excretor aquí, pero nós somos unha persona con todo, e todo nos afecta a todo, non? E logo, decir que aquí, que tamén que outro dos problemas que temos é o que falábamos antes dos FODMAPs. Se a min me están sentando mal os fructanos, aquí os alimentos con gluten que son ricos en fructanos, estou consumindo menos fructanos e voume encontrar mellor a nivel digestivo, pero o que estou facendo é poñer unha tirita. É dicir, eu aquí teño unha ferida, poño unha tirita encima e non a vexo, pero a ferida sigue aí. Despois aquí é o que vos decía antes de, tes unha sintomatología, non? Por exemplo, consumo leite e séntame mal, entón paso ao leite sin lactosa. E anos máis tarde empezo a encontrar mal porque me senta mal outra cousa. Iso é porque eu esa alteración da microbiota que tiño non a solucionei e está índome a máis. Porque claro que me encontro mellor, pero esas bacterias que estaban desequilibradas siguen aí desequilibradas. Entón, aí é onde ás veces, quitar o FODMAP, ás veces hai xente que di, eu quitei e sentíme moito mellor, encontreime moito mellor. Genial, pero temos que ver por que te estás encontrando mellor, porque tamén é unha restricción innecesaria. En plan, nese momento necesaria, pero se eu podo solucionar e que se convirtan en innecesaria, eu podo reintroducir eses alimentos, iso tamén ten unha afectación á calidad de vida da persoa, non unha restricción, non? E logo, outro dos grandes sesgos, outro dos sesgos que ten este estudio, tamén é que se inclúen todo tipo de fuentes con gluten. É unha das cousas que sí que sabemos que agrava o metabolismo das prostaglandinas, é dicir, que pode aumentar a inflamación, as fuentes de alto índice glucémico de forma prolongada. É dicir, non é o mismo un pan blanco que un pan integral. Non é o mismo as miñas fuentes de gluten se é unha bollería industrial menos nutritiva, que ademais de gluten ten moitas outras cousas,
non? Que a miña fuente de gluten sea un pan de masa madre de panadeiro de toda a vida. O sea, ao final estamos falando de perfiles nutricionales totalmente distintos, entón tampouco podo meter todo no mesmo saco. Se a miña fuente de gluten eran fuentes de baixa calidad nutricional, claro que ao quitar eses produtos a miña salud vai mellorar. Non? Entonces, realmente, aí é onde se empezou a falar desto, pero que realmente, se falamos da endometriosis, non todas as pacientes con endometriosis teñen que quitar o gluten, e cando falamos disto vamos a falar de pacientes que teñan ou ben celiaquía ou sensibilidade ao gluten non celíaco. Vale? E logo, que pasa cos fitoestróxenos? Que seguro que algunha vez escoitachedes falar tamén da soja, non? Soja sí, soja non. E isto ao final é un melón. Por qué? Porque, bueno, o fitoestrógeno é unha molécula de estrutura similar ao estrógeno, entonces cando se descubriu díxose, ollo, isto ten unha estrutura similar ao estrógeno, vai ter a mesma actividade, así que en pacientes con problemas hiperestrogénicos descartamos. Entonces quitámolo e listo. E quedouse aí. Pero despois viuse que, por exemplo, pacientes con cáncer de mama, patología hiperestrogénica, ao final vemos que maior consumo de soja, menor riesgo de progresión. Cando se fixeron estudios con roedores, algúns fitoestrógenos na endometriosis daban nos riesgo de progresión, pero non podemos extrapolar os estudios con roedores á población humana, porque hai mecanismos que non son exactamente iguales, e logo, ás veces, a forma de incluílo non é exactamente a mesma que a nosa. Ás veces, eu ao roedor vou suplementar e eu a persona vou dar de comer. E non é o mesmo como se comporta unha cousa na matriz do alimento, non? Que aislada e o mellor inyectada, non? Entonces, que é o que sabemos a día de hoxe, porque ao final, co tempo, sí que se foron sacando estudios. E temos estudios tanto de como se comporta o fitoestrógeno no corpo, como estudios de que pasa cas pacientes de endometriosis cando consumen soja. E o que estamos vendo é que as pacientes con endometriosis cando consumen soja teñen menos riesgo de histerectomía e laparoscopia, teñen menos riesgo de progresión da enfermedade. Entonces aí preguntámonos, vale, entonces que é o que pasa co fitoestrógeno? Porque non é un disruptor endocrino, non? Fai anos dicíase, é un disruptor endocrino, claro que ten unha actividade estrogénica, porque é unha paciente en menopausia doulle fitoestrógenos e ten menos síntomas, entón a actividade estrogénica está tendo. Pero xe sabemos que vai a depender da nosa situación, e non do fitoestrógeno en sí. O que vai a facer o fitoestrógeno é ter unha actividade máis baixa que a do propio estrógeno, é dicir, se eu imaginade que lle poño unha puntuación, pois o estrógeno ten unha actividade 2 e o fitoestrógeno ten unha actividade 1, a menopausia 0, entonces en 0, 1, sube. Pero en 2, se ese fitoestrógeno o que vemos é que compite polos receptores de estrógeno, se une a eles e evita que os outros se unan, o que estou facendo é desplazalo, entonces baixa. Entonces aquí sí que vamos a poder recomendar o consumo de soja. De feito, en poblacións asiáticas onde o seu consumo é moitísimo máis alto, tamén se ve que é máis beneficioso. Entonces, máis alá dos nutrientes. Bueno, o que falábamos antes, realmente eu podo ser unha persona con endometriosis, pero son unha persona máis alá da miña endometriosis, non? Ou eu podo ter uns síntomas físicos e teño unha ferramenta que axuda a mellorar a miña salud física, que é a alimentación, pero a paciente con endometriosis ou a persona que ten endometriosis realmente non é só a endometriosis, non? Ao final, cando me paro a ver quen é unha paciente ou que recorrido ten unha paciente con endometriosis, isto sabedelo vos mellor que a min, non? Pois falamos de un deterioro na calidade de vida, de dolor pélvico crónico, de discacia de dispareunia ou disuria, é dicir, dolor ao ir ao baño, nas relacións sexuales, ao orinar, e incomprensión no entorno nos familiares e tamén nos profesionales sanitarios, non? Minimización de síntomas, tanto por parte do entorno como dos propios sanitarios tamén. Logo, ano sufrindo dolor sin un diagnóstico, pois esta peregrinación que facemos de profesional sanitario en profesional sanitario, que me mandaron ao urologo, o urologo mandoume ao digestivo mandoume á psiquiatría, que tamén me encontro, eu tomo as mans á cabeza personalmente. Dolor crónico e trastornos do sono da fatiga, durmo peor, estou máis cansada, síntomas digestivos inespecíficos, aos que non nos dan moita resposta, infertilidade nunha parte dos casos e maior prevalencia de depresión, ansiedade e estrés. E isto que aumenta é o riesgo de padecer trastornos da conduta alimentaria. Entón, é algo que temos que ter en conta, porque típicamente, cando falamos dos trastornos da conduta alimentaria,
O que se nos van á cabeza é unha persona con trastornos da conduta alimentaria específicos, rollo, unha anorexia ou unha bulimia. E parece que dai para diante non temos nada máis. Pero realmente os trastornos da conduta alimentaria na súa maioría poden ser non específicos e o que temos que ter en conta é que non é o peso da persona o peso en sí da persona, sino que é as conductas que ten a persona. Non, entonces, todo aquel factor de riesgo tamén temos que entender que a alimentación sea flexible neste caso, porque, por un lado, o que falábamos antes, sino non é sostible, pero, por outro lado, está empeorando a miña calidade de vida, está afectando a capacidade ao mellor que teño, se eu teño un patrón rígido, ao mellor non me permito salir fora da casa a comer, e isto é un problema, porque isto limita a miña vida social, entonces tamén vai limitar a miña saúde en outros niveles. Entonces, no momento no que hai unha afectación na que eu non me permito comer algo de forma moi rígida, na que eu non son capaz de ser flexible, xa estou en camiño de un trastorno da conduta alimentaria. Non, porque ao final o trastorno da conduta alimentaria é o non ser capaces de, ás veces, flexibilizar, ter condutas moi rígidas coa comida, sentir culpa despois de comer, obligarnos a compensar para poder, vale, como isto ahora vou andar, porque senón non podo comer isto. Non, eso xa estamos cerca desta situación ou nela. Entonces, decir que ao final que a alimentación que debería de ser flexible e adaptada a cada unha das pacientes con endometriosis, pero sobre todo de que debería de respetar, cando falo de flexible adaptada, non falo solo de, vale, adaptada a si tes ou non tes colesterol, si tes ou non tes outra patología, si tes ou non tes problemas de sensibilidade á insulina, non. Cando falo de que ten que ser adaptada, tamén ten que ser adaptada que eu, hoxe o mellor teño 15 minutos para facer de comer, miña abuela tería 3 horas fai 50 anos, pero é que hoxe, co ritmo de vida que hai, eu non teño 3 horas para facer de comer. Entonces, ten que ir adaptada a todo o contexto da persona para que realmente poda ser flexible. E hasta aquí. Moitas gracias. Bueno, pois agora abrimos unha quenda de preguntas. Alguén con micrófono por aí? Bueno, se hai preguntas de streaming, transmitilo. Algúnha pregunta na sala? Sí. Bueno, moitísimas gracias pola charla, a mí me pareceu moi interesante. Eu a dúbida que tiña era cando falabas da presencia de estrógenos coa carne roja. Cando decías isto de eses estudos están feitos en Estados Unidos, a que te refires? Que a produción cárnica é diferente, non hai tanta regulación. Refírame que a regulación é distinta a hora de, fármacos que se lle poden dar a uns animales, por exemplo, entonces o produto é diferente e o contexto tamén. Quero decir, por exemplo, aquí sabemos que desde que un animal ten un consumo de antibiótico hai que esperar X tempo para realmente ese animal poder ir ao matadeiro. En Estados Unidos esa regulación, por exemplo, xa é distinta. Entonces, en función de eso, tamén varía que haxa unha presencia por fármacos, por exemplo, ou no alimento. Por exemplo, se fora carne ecolóxica, estaría máis regulado eso, entendo. Ou sería... Refíreste aquí ou en aquí? Estados Unidos? Aquí realmente os límites de fármacos son iguales. O que nos garantiza ao final a certificación ecológica é os metros de pasto que ten o animal e que ten pasto. E se ten, creo, aquí non quero meter a pata, pero creo que se é un pienso, ten que ser pienso co certificado ecológico. Sí, por eso. Vale, pero realmente a carne convencional ten tamén uns controles que garantizan todo isto dos fármacos. Vale, de acordo, gracias. Hai preguntas? Moi boas, moitas grazas, porque foi moi ilustrativo. A min quedoume unha dúbida, porque, neste mundo con redes sociais que temos tanta sobreinformación e algunhas veces é contradictoria, cando falabas das legumes,
mencionaches nun momento determinado, pois, bueno, esa sustancia que teñen as legumes, que cando as lavamos, pois aparece esa espuma e demais. Non me acabou de quedar claro, porque sí que é certo que nas recomendacións algunhas persoas din non hai que lavalo, outras non, si esa sustancia é favorable, boa ou non, ao contrario, hai que lavalas ben para eliminala, porque non entendín ben que provocaba esa sustancia. O que nos interesa da legumbre é fibra soluble. A fibra soluble vai estar na legumbre en sí tamén. O que sí que vamos a recomendar cando os mercamos en conserva sí que é lavalas baixo o chorro d'agua, porque a legumbre en sí sigue tendo fibra soluble, que é o que vai a favorecer logo a nivel do sistema digestivo a formación das heces e a fermentación na microbiota intestinal, que en caso dunha microbiota en equilibrio vai a ser recomendable, porque nos vai a aumentar eses ácidos grasos de cadena corta que tenden a ser antiinflamatorios, e se está vendo que pode ser positivo incluso para a sintomatología na endometriosis. Logo, o que ven sendo a parte esta da autogel que queda, eso en realidad desbotámolo, pero a legumbre en sí vai a seguir tendo a fibra soluble. Máis preguntas? Sí, po streaming, sí. Bueno, un pouco falaches moito de baterias, pareceume moi interesante. Últimamente parece como que está de moda o tema das SIBO. En plan, si son SIBO, si non son SIBO, non sei se nos podes contar algo deso. Aquí, como decimos aquí en Galicia, unha de cal unha de arena. É dicir, é certo que cada vez se fala máis do sobrecrecemento bacteriano, pero tamén porque cada vez se sabe máis do sobrecrecemento bacteriano. Nunha das diapositivas nos que falaba do síndrome de intestino irritable, hai un metaanálisis, se entramos no metaanálisis, danos que máis do 50% do síndrome de intestino irritable é sobrecrecemento bacteriano. Entonces, realmente tamén se fala máis porque hai moitos casos nos que non se dá unha solución a ese síndrome de intestino irritable ou non se lle dá un diagnóstico como tal, nos que, vale, pois abrimos o melón e cada vez falase máis desto. Tamén se fala cada vez máis da microbiota, porque o feito de que a ciencia está evolucionando moito en isto fai que cada vez sepamos máis, entón tamén podemos falar máis sobre iso, pero porque o feito de que se sepa máis tamén abre un mercado, e o feito de que se abra un mercado, pois por exemplo os test de microbiota intestinal non son estrictamente necesarios, entón en moitos casos recoméndanse. A min o mellor facilita o labor de ver que, vale, pois como ten a microbiota esta paciente, pero que eu coa sintomatología tamén podo deducir un pouco o que está fallando. Entonces, realmente, vale, pois sí, cada vez falase máis, eso é certo. Hai unha parte certa en todo isto, de feito na endometriosis cada vez tamén hai máis estudios sobre a microbiota endometriosis, e xa hai estudios que din que antes o aboa galiña, é dicir, as hormonas fan que haxa un perfil alterado da microbiota, ou a microbiota tamén fai que haxa un perfil hormonal alterado, é dicir, vemos que hai un ciclo de retroalimentación que ás veces se cuestiona onde empeza, vale? Pero ao mesmo tempo que sí, pois cada vez falamos máis porque hai máis patologías, cando algo o abrimos e se empeza a falar máis, hai máis investigación, tamén hai máis mercado. Entonces, hai ambas partes. Máis preguntas? Ou por streaming, ou por... Ah, sí, espera. Aquí. No, vamos por orden. Mira, ti na introdución falaches da relación entre a endometriose e a hipercolesterolemia, e quería, se podías afondar un pouquiño niso e diferenciar tamén na hipercolesterolemia que é adquirida e na que é de, familiar, se hai algunha diferencia, se coñece algunha diferencia. Unha das cousas que se está vendo é que os niveles de colesterol ás veces na endometriosis podense elevar como se fose un marcador de inflamación, por así decirlo. Vemos que as pacientes con endometriosis o clima inflamatorio que ten tamén pode facer que se eleve o colesterol. Ás veces non encontramos un vínculo a hábitos de vida, é un marcador que podemos ter en conta. Tamén podemos ter en conta como está o colesterol bo, por exemplo. O colesterol HDL se tende a baixar, tamén vemos que pode haber unha parte de inflamación en isto. Logo, cando a hipercolesterolemia é familiar, realmente a afectación a nivel metabólico de que o colesterol este alta vai ser máis ou menos a mesma, só que as ferramentas que temos deses hábitos de vida son distintas, porque realmente unha hipercolesterolemia familiar, a alimentación vai a ser unha ferramenta, pero é moito máis difícil baixar esa hipercolesterolemia cando é genética
que cando é unha hipercolesterolemia que xa ten a base en inflamación en hábitos. Máis preguntas? Buenos días. Primero, darte las gracias, sobre todo por decir que somos un todo, que no somos trocitos, que hay que tratarnos desde todos los ámbitos. Entiendo que entonces estás muy a favor de que haya nutricionistas dentro del sistema público y que entiendo que en nuestra enfermedad es muy relevante que se nos trate desde todos los ámbitos, ¿no? Además, supongo que es importante saber qué nivel de hormonal tenemos, por decirlo de alguna manera, para que un buen nutricionista nos pueda tratar, que va a ir cambiando con nuestra enfermedad a medida que nos podamos acercar a la endometriosis, o sea, a la menopausia, puede ser. Sería importante que se nos trate en momentos distintos de nuestra enfermedad, de forma distinta desde la alimentación. Digo alimentación, pero me parece muy importante que se nos tome desde todos los ámbitos. Alimentación, psicología, ginecología, y me parece una reflexión muy importante, así que gracias. Vale, para responder, en primeiro lugar, decir que hai cousas que dependen, non? Porque tamén estamos moi acostumbrados a famo unha prueba diagnóstica, non? Famo unha analítica, a analítica parece que o di todo. Pero máis de unha de vós iríades ao médico, diríamos que as analíticas estaban perfectas e mandaríamos para vos a casa. Non? Por qué? Porque hai cousas que nunha analítica non se poden ver. Un hiperestrogenismo ás veces manifestase máis na sintomatología da paciente que na propia analítica. É máis que eu aprenda a escoitarte. Se ti me estás falando de que tes un sangrado menstrual abundante, eu podo deducir que hai un hiperestrogenismo. As enfermedades hiperestrogénicas tenden a un sangrado menstrual abundante porque o estrógeno é o que fai que o endometrio prolifere. Entón, se hai máis endometrio, se sangro máis, a ver, hai que descartar moitas outras cousas tamén, non? Pero ás veces o que temos que falar é de que sintomatología ten esta paciente. Logo, a medida que cambia o noso ciclo vital, a alimentación ten que ser distinta. Pois, por exemplo, durante o embarazo, sabes que as pacientes con endometriosis teñen certos riesgos aumentados. Entonces, a hora de atendelos tamén temos que telo en cuenta. Ou, por exemplo, na perimenopausia ou na menopausia, vamos a ver que ca caída hormonal vai haber pautas que a unha paciente con endometriosis, pois, por exemplo, a suplementación con fitoestrógenos a unha paciente con endometriosis non lle daría. Podemos dar os fitoestrógenos mediante alimentación, pero mediante suplementación, igual non. Entón, iso tamén son cousas que temos que ter en conta. Que pasa? Que na perimenopausia, nas pacientes con endometriosis, pero tamén na población, o sea, en mulleres en general, temos que ter en conta que síntomas ten a persona. Porque agora mesmo tamén lemos moito de menopausia e escoitamos falar. Pois na menopausia aumenta a resistencia a insulina. Na menopausia incrementase pois o riesgo cardiovascular. Na menopausia vas ter máis insomnio. Entón, que é o que pasa? Que todo isto pode che pasar ou non, podes ter un síntoma, non ter outro, e os síntomas tamén nos dan datos. É dicir, realmente que ti teñas insomnio, a min o mellor permíteme adecuarche pois aumentar o triptófano. Pero o mellor, aí sí, pido unha analítica, fago un informe de petición á atención primaria, porque ao final, o que dis ti, os nutricionistas estamos na sanidade pública desde fai uns anos, sí, pero estamos na sanidade pública. Entonces, con competencias limitadas, que entendo que cada profesional sanitario ten que ter as súas, ¿no? Pero ao final fago un informe de petición, fago a miña paciente vai a atención primaria para que o médico lle faga. Logo vai depender do facultativo querelo facer ou non. E ás veces entramos nas hormonas, pero temos que ver, o sea, nas hormonas en sí sexuales, pero temos que ver moitas outras cousas, vale? Pois esta paciente ten resistencia a insulina. Se ten resistencia a insulina, ao mellor, ou esta próxima tela, pois ao mellor teño que facer prevención aí. Ou esta persona ten antecedentes de diabetes tipo 2 a largo plazo. A mítica, é a diabetes na que non te tens que pinchar insulina, que a mítica que din, pois meu abuelo tiña, pero cando era maior, non? Por exemplo. Pois aí ao mellor sí que temos que facer prevención porque hai unha predisposición, pero é que tampouco podemos facer prevención en todas as persoas porque senón volvemos ao mismo. Porque eres unha calculadora de nutrientes e de hábitos, tampouco iso favorable, non? Porque agora falamos da nutrición integrativa, non? Da saúde integral, pero a saúde integral non é só ter en conta o sistema inmune ou non, é ter en conta que a persona iso é unha, entonces que ao final a saúde ten que ter un ámbito, xa temos que ter en conta a psicosocialidade da persona. No, entonces, aí decir que, por exemplo, que me decías dos parámetros hormonales na analítica, non? Si os necesitábamos saber, ás veces sí que nos aportan, vai depender da patología, claro que van a ser importantes, pero ás veces poden ser máis importantes outros factores como iso, ver como están as transaminases do fígado, como está o colesterol, como está, porque ás veces o feito de que se vincule directamente a unha patología ginecológica só pensamos nas hormonas do aparato reproductor, pero hai moito máis que iso.
Entonces, iso todo tamén o que temos que ter en conta é cando conocemos o que se sabe da enfermedad, porque realmente, bueno, non se conoce a causa da endometriose aínda a día de hoxe, entonces, cando conocemos como funciona ou o que sabemos de como funciona, o que as pacientes din, dannos moitos datos. Entonces, é isto de, pois ás veces é máis importante escoitar a unha persona na consulta que pedirlle 20 pruebas complementarias, non? Porque falo por mí no ámbito da nutrición, pero o diagnóstico en ginecología, que te manden a facer unha resonancia, se o radiólogo non sabe ver unha endometriosis, pois igual o ginecólogo te ten que escoitar a ver os síntomas que tes. Non? Entonces, ao final aquí, pois é un conjunto de todo tamén, como en todas as... Sí, exacto. Sí. Entonces, aí sí falta moito, pero, bueno, ao final entendo que a parte das asociacións, o sea, non debería desde ter que facelo desde as asociacións, porque é algo que ao final debería de salir do sistema sanitario, pero que ao final aí desas asociacións tamén facedes unha labor moi grande, moi importante. Máis preguntas? Ou por streaming, se hai algo? Nada? Bueno, pois entonces damos por rematada a tua intervención, agradecemos enormemente. Moitas gracias por facer o esforzo de vir hoxe hasta aquí. E nada, hasta outra vez. Moitas gracias. Bueno.